Berro Bambán, Nevelar e Edicións Xerais de Galicia presentan... Trece avisos. Historias para escoitar pola noite. Algunha vez me ten pasado iso de despertar e non poder moverme. Nin os brazos, nin as pernas, nin ningunha parte do corpo, agás os ollos, que teño abertos. E éntrame un pánico horrible a non poder volver moverme nunca máis. Quedar para sempre paralizada. Ata que me decato de que estou soñando, de que estou dentro do soño. E o pánico aumenta por non ser quen despertar de verdade, por quedar prisioneira. Podedes buscarlle os soños as explicacións que queirades, para ter a sensación de que son vosos, da vosa propiedade, cando o certo é que os soños, e sobre todo os pesadelos, escapan do voso control. Soñades con lugares onde nunca estivestes, con persoas que nunca coñecestes, con monstros deformes, cruéis e moito máis familiares do que vos gustaría admitir. E a mañá seguinte esquecedes. Pero que acontecería se algo deses soños se coase na realidade? Se toparades con algún deses monstros na parada do autobús, na rúa, no supermercado. Son Paula Carballeira e douche a benvida a 13 avisos, un podcast onde falamos sobre o medo, contamos historias e intentamos explicar o inexplicable para poder dormir pola noite sen temor aos pesadelos. O home do sombreiro. Sandra soñou co home do sombreiro o mércores antes do salto. Sandra saltou dun cuarto piso o sábado desa semana. O lume dun incendio empuxara a cara á terraza e Sandra non o pensara dúas veces. Esperaba que a profundidade da piscina fose abonda para que o salto non resultase mortal. Lois soñou co home do sombreiro 3 noites antes de coller o tren que o levaría de volta á capital, despois de estar meses traballando nunha aldea remota. Había anos que un tren non descarrilaba nesa zona. Lois ía no asento 4A, a carón da ventá. A Lois gustáballe ver a paisaxe. Berenice soñou co home do sombreiro mentres comezaba a tormenta tropical que deron en chamar Zoe. A consecuencia da tormenta caeu unha torre do tendido eléctrico, afundiu o tellado da casa e esmagou a cama na que Berenice dormía habitualmente. O home do sombreiro tamén apareceu nos soños de Eduardo. Eduardo soñou cun home maior, vestido de traxe escuro, con garabata e sombreiro negro. Quedoulle a súa imaxe gravada porque aquel home, de súpeto, erguía a man esquerda e achegaba ao sombreiro como para saudar. A mañá seguinte do soño, Eduardo cruzou o home pola rúa. Estaba seguro de que era el e de que erguera a man esquerda e o saudara, pero a esas horas moita xente ía traballar e o home do sombreiro confundiuse coa multitude. Eduardo estivo atento por se o volvía a ver. O home do sombreiro rozou coa súa presenza a Eduardo xusto cando cruzaba o parque, a media tarde. Eduardo quixo agarrarlle o brazo. Foi como a querer coller fume. Sen saber como, o home desapareceu. A Eduardo quedoulle o eco dunhas palabras na cabeza. No fusco do lusco. E unha risa. Eduardo perdeuse nunha desas pistas asfaltadas que non levan a ningún sitio.
Non lembrara botar gasolina e tiña medo de quedar tirado con aquel coche que lle prestaran no medio dun lugar calquera, así que prendeu a lanterna do móvil e paseou por se atopaba cobertura pro GPS ou alguén que lle indicase o camiño de volta. Aínda non era noite. Entre lusco e fusco, ou máis ben, o fusco do lusco, porque as sombras gañaban terreo. Unha risa. Unha figura que se achegaba. Un murmurio. Se quito o sombreiro, fuxe da morte. Un home saudou ao pasar. Os seus ollos brillaban. Eduardo aguantou a respiración e recuou, sen apartar a mirada daqueles ollos. O home quitou o sombreiro e sostivo coas dúas mans. Inclinou a cabeza. A Eduardo lembroulle alguén que lle presentaba os seus respectos a un cadáver. Eduardo seguiu retrocedendo, perdeu pé e caeu por un barranco. Cando o home quitou o sombreiro diante de Sandra, ela estaba a piques de morrer asfixiada polo fume. O incendio xurdira tan rápido que non lle dera tempo a reaccionar. No último intre foi cara á terraza e saltou, guiada máis pola idea de escapar daquel home sinistro que pola de escapar do lume. Case queda inconsciente ao golpearse contra a auga, pero a piscina tiña profundidade abonda para salvala. Cando o home quitou o sombreiro diante de Lois, el xa notara que o tren estaba collendo moita velocidade. Lois ergueuse coa intención de preguntar que pasaba e o tren descarrilou. O corpo de Lois atravesou o cristal da ventá. Foi un dos sobrevivintes. Cando o home quitou o sombreiro diante de Berenice, ela intentou prender a luz. Ao decatarse de que había un corte eléctrico, baixou con cuidado as escaleiras para ir buscar candeas e mistos. Foi daquela cando a torre caeu enriba do tellado e esmagou a cama na que minutos antes Berenice dubidaba se estaría soñando esperta. Non se volveron ter noticias de Eduardo. Atoparon o seu coche e as pegadas dos seus pasos. Nada máis. Aínda hoxe, quen soña co home do sombreiro sabe que non debe tocalo nin sosterlle a mirada. Hai soños que se volven realidade e hai pesadelos que afortunadamente quedan prisioneiros baixo as pálpebras. O home do sombreiro aparece nos soños de persoas de todo o mundo, baixo diferentes formas, e sempre atopa a maneira de dar o seu aviso. Pensade niso cando vaiades dormir, e que teñades boas noites, sen sobresaltos. Aviso número 4. Pesadelos. O mellor dos pesadelos é acordar e decatarte de que estás ben, de que todo foi un soño. O peor dos pesadelos é cando aparece neles algo ou alguén que despois atopas pola rúa e comezas a dubidar se todas esas cousas terribles que imaxinaches chegarán a acontecer de verdade. Na nación nativa norteamericana de Ojibwa, pendurábanse atrapasoños sobre a cabeza de quen dormía para impedir os pesadelos. Facían un círculo de madeira, a miúdo de salgueiro, e no seu interior, a xeito de arañeira, entretecían fíos vermellos. Engalanábanos con plumas, coa crenza de que os soños bos conseguirían pasar entre os fíos e os maus quedarían atrapados ata desaparecer a luz do sol. Había outros soños que esvaraban polas plumas, e eses eran os soños que se esquecían.
Historias do ataúde. Teño aquí o ataúde. Está esperando que alguén o abra con ese son espectacular. Podo eu? Ala vou, Cada vez mellor. Podo coller eu tamén? Sí, claro. Ahora toca a ti, de feito. Vou remexer aquí que hai moitos. Veña, tócache? Que emocionante. A ver si está asignado para decir autoría. Ah, sí. Santi e Irene. Onte pola noite sentín 2 picadas no pescozo. E hoxe, ao mirarme no espello, non atopei o meu reflexo. Cada vez que vexo a alguén, teño unha sede incansable. Que bonito. Viches? Sí. Este se contaría a historia. A min encántame o de incansable. Este é de amor tamén. No. Trouxemos a Xose para darle así un poquillo de esperanza. No, e máis pensando que agora os rapaces están todo o tema de vampiros. Quer dizer, os vampiros son unha tradición sempre. Pero foron cambiando, foronse modificando un pouquiño a percepción das diferentes xeracións. Sí, completamente. Da xeración que nos poido tocar algúns de Anne Rice e toda esta cosa é diferente a dos Dráculas e tal, e agora supoño que estes rapaces a referencia que teñen de vampiros moita é... Perdón por esta... No, sí. pero eu creo que o que ti dis, os de Crepúsculo e todo isto xa non. Iso son clásicos, o sea, estes rapaces son moi novos, sí. Vale. Pero xa non, pero sí que quedou, creo eu, esa idea romántica do vampiro, sí que creo. Porque me dá a sensación como nesto, non? Que é como crear comunidade vampírica. E tamén é moi chulo dos espellos. Con iso quedanse un montón de cosas. Agora, por exemplo, a mí dá a sensación que xa o do allo ou a da estaca, pero dos espellos sigue funcionando. Sí. Porque dá moito medo non verte nun espello. Sí. Digo eu, o sea, a mí nunca me pasou, A mí pero... nunca me pasou. Ou verte do revés. O que o espello se mova, iso é cando ti non te moviches, Sí. que a imaxe teña vida. Bueno, iso que na alcallata non a puxeches ben. Eu como fillo de carpinteiro, se o espello se move, o primeiro que penso é que a alcallata... Pero se o teu reflexo te saúda, por exemplo, e ti non estás saudando, pois dache un poquinho de... Se estou consciente, preocúpome. No, pero é como xa da... Que isto pasa cando pos un espello frente a outro, non? E ves aí como miles de espellos. Sí, eso xa é bastante intrigante, pero como moitos mundos aí abertos. Sí. Dá moito medo tamén. Sí. Entón non verte nun espello reflexado. Eso, bueno, eu a primeira vez que me pasou eso foi nos típicos armarios, no? O típico armario de teus pais que ten 2 espellos enfrontados e entón de repente descubres cando eres pequeno que un espello enfrontado a outro e aí recordo estar moito tempo mirando, buscando, pensando en que acababa de entender unha cousa que non entendía, que era o infinito. Claro, sí. Claro, sí. O infinito, eso era infinito. Mira, como repite, porque non vos decatades do profundo que estou sendo esta reflexión. Pero pode ser, recordade esas botellas de Mondariz, as clásicas, tiñan un home cunha botella de Mondariz que dentro tiña unha etiqueta cunha botella de un home con un Mondariz e podías estar comendo e mirando aquilo tamén e dicindo, e isto cando remata? Isto non remata nunca. Claro. Bueno, é que relacionado co infinito, digo polo do conto do chaval, esta inmortalidade. Claro. Sabes, eso de que eso tamén é un bombón. Non morrer nunca. E o vampiro sempre ten esta cousa de... E sempre novo, porque non son vellos, son sempre Non novos. envellecen, pero sí que depende da idade na que te convertas vampiro, sabes, non rexuveneces tampouco. Claro, eso estaba guai no que falabas antes de Anne Rice. O da nena, por exemplo. O personaxe da nena, non? Que non envellece en aspecto. Os Dráculas clásicos sí que xa tiñan certa idade ou tal, pero... E algo que cambiou, que nos últimos anos os vampiros son novos. Sí, e molan, son simpáticos incluso, non? Como teñen como non dan medo. Certo sentido do humor. Hai, bueno, sempre houve, pero quizás últimamente que quitan así un pouco de trascendencia, así. Pero sigue sendo unha figura que lles atrae un montón os rapaces e as rapaces. Eu, cando o era vampiro. pequeno, vamos, adoraba as películas de vampiros. Sí. Despois cagaba de miedo, dormía coa miña irmá. Agarraba ali, pero vamos. Como se chamaban? Aí dixemos o nome do rapaz. Sí, dixemos o nome. Santi e Irene. Estaban escrito a dúo. Fantástico. Sintonía.
Voces desde o alén. Queremos escoitar esas voces que nos chegan desde diferentes lugares, voces de persoas que saben sobre o medo, sobre os medos, que os escriben, os debuxan, os contan, os imaxinan e os comparten. Persoas que para nós, de algún xeito, son unha referencia nestes eidos misteriosos nos que nos movemos. Hoxe contamos con Fran Alonso. Ele é escritor, xornalista e editor. A súa obra abarca a narrativa, a poesía, a literatura electrónica, a literatura infantil e juvenil e o xornalismo, e está traducida a diversas linguas como o castelán, o catalán, o portugués, o italiano, o coreano e o inglés. Partindo da estrutura e do espírito das lendas urbanas, Fran Alonso reescríbeas desde o presente en A curva da fantasma, sen renunciar ao medo e ao misterio como motor da narración. A través delas, aborda temas como o consumo de alcohol, o machismo, os incendios forestais, o acoso escolar, a verdade e a mentira, as relacións na adolescencia, as redes sociais, a diferencia e a exclusión, a posverdade ou o propio papel da literatura. Pois imos empezar, Fran. Eu quería che preguntar pola primeira vez que lembras que sentiches medo, que a miúdo non é que sexa a primeira vez que sentimos realmente medo, pero sí a primeira vez que o lembramos, polo que sexa, non? Cal sería esa primeira vez túa? Non é fácil lembrar a primeira vez que timos medo, porque eu supoño que xa sentimos medo cando somos bebés, entón é moi difícil porque se vai, non? Eu creo que teño un recordo cando era neno e vivía na aldea de meu pai, e o porco estaba unha enraizada matanza colgado boca abaixo, non? É dicir, aquela figura na penumbra daba moito medo, non? Eu recordo que tiña un certo atractivo, non? Misterioso ir coas agachadas, pero ao mesmo tempo metía moito medo aquela figura que non sabía se en aquel momento podía volver á vida. Eso, a verdade que sí. Mira, ti recentemente, creo que non foi o teu último libro por agora, o da curva da fantasma, que trata este tema, o tema dos medos ou das lendas urbanas, neste caso, non? Fálanos un pouco deste libro, por que decidiches escribilo, non tanto de que vai, non? Pero sí porque creo que reelaboraches a idea de lendas urbanas. Mellor fálanos ti. Pois mira, porque cando era neno contábanme lendas urbanas. Hai unha das lendas urbanas que está no libro que ten que ver con Vitrasa e con conductor do Vitrasa, e non digo máis, que é unha historia que me contaban a min de neno e que todos dábamos por certo. Asustábanos moito, non? Que eso sucedese en realidade, non? E parecía moi atractivo, non? Porque as lendas urbanas evolucionaron moito desde que existe internet, circulan incluso múltiples formas, tamén de bulos, que é un tema que eu tratara anteriormente, e teñen unha particularidade que desde o punto de vista literario me parece moi atractiva, non? A literatura, como todos sabemos, é ficción, e a ficción é mentira, pero ten un enorme poder para representar a realidade, non? E é capaz de representar a realidade. Sin embargo, damos por sentado que é mentira, e aceptamos que é mentira, é dicir, e non intenta facerse por verdade. En cambio, as lendas urbanas sí intentan facerse pasar por verdade e rompen ese pacto. Por lo tanto, ese contraste entre a literatura, que é ficción, e as lendas urbanas que queren facerse pasar por verdade, parecía moi atractiva para reflexionar sobre un tema como este, non? Que era moi curioso. O que falabas de como circulan esta serie de lendas urbanas, sobre todo por internet, as creepypastas, non? Que agora son, vamos, é o que máis che contan, que encheron ese oco do que para a miña xeración podía ser a tradición oral, non? Os contos da oralidade. Por que crees que teñen ese atractivo, que en todas as idades ten ese atractivo, o tema do medo, do terror, pero hai unhas especialmente sensibles, a infancia e a mocidade, por exemplo, non? Bueno, supoño que na infancia, digamos que temos aínda menos armas psicolóxicas ou intelectuais para discernir entre verdade e mentira, non? Pero tamén, digamos que na adolescencia é un momento en que estamos despertando o mundo e hai algunhas historias que nos resultan aterradoras porque o mundo tamén nos resulta aterrador. A adolescencia é un momento terrible de descoberta, de formación, cando digo terrible non quero decir que todo sexa malo, que non, a mí gustaríame revivilo, pero sin embargo
é un momento duro, non? No sentido de descubrir o mundo, de entender o que está pasando ao teu redor, non? Estás, digamos, palpando o que tes na Terra, non? E esa forma de descubrir o mundo é que todo aquelo que sexa terrorífico, que provoque medo, en realidade tamén está poñendo a prova, digamos, a túa personalidade, a túa forma de ver as cousas, ata onde podes chegar, os teus límites, non? Porque a adolescencia é unha idade de límites, non? E eu creo que eso é moi importante, non? É dicir, evidentemente o medo e o terror poñen tamén os teus límites, non? En definitiva, creo que é unha exploración, e unha exploración moi importante, non? E o medo e o terror axudan moito a levar a cabo esa exploración, non? Ti crees, como autor ou como editor, que o xénero da literatura de terror está un pouco, como diría eu, ten un tipo de valoración distinta a outro tipo de xénero? Eu creo que sí, efectivamente. Creo que, bueno, como en todo no ámbito da literatura, tamén hai prexuizos, non? E, evidentemente, pues, hai determinadas formas de pensar que non aceptan que o terror poida ser unha categoría literaria tan válida, tan culta e tan maravillosa como calquera, da mesma calidade que calquera outra, non? Eu creo que eso sucede co terror, tamén sucede ás veces coa literatura infantil, sucede con diversas categorías que é certo que hai que romper barreiras, digamos, para darlle a pesar de que temos unha tradición de literatura de terror enorme, non? É dicir, universal xa non digamos, non? Pero, sin embargo, pois é así, non? É dicir, ten unha consideración menor, non por parte, afortunadamente, de todo o mundo, pero sí que eses prexuizos son máis visibles que noutros ámbitos, non? Eu creo que sí. Sí que é curioso que estabas comentando a tradición literaria e na tradición literaria galega, a mellor non especificamente como terror, pero sí esta temática no Ollo de vidro de Castelao ou nas crónicas do Chandre de Cunqueiro, en grandes nomes da literatura está presente. E aí gústanos saber das persoas coas que falamos e tamén que a xente que escoite pois o saiba, cales son as vosas referencias, ben literarias, ben fílmicas, ben musicais, neste tema concreto do terror. A ver, si empezamos a falar de referencias, claro, eu creo que os meus referentes, tanto literarios como audiovisuais no ámbito do terror e do medo, non? Son moitos, non? Pero sí que me gustaría sinalar unha cousa. Vouche dar o título dunha película que é unha película que non é unha película hiperbrillante, nin unha película, pero é unha película que a mí me fixo reflexionar, non? Que é, non sei se a coñecedes, que se titula E de repente un extraño, non? Que é unha película dunha unha familia, bueno, pues que está vivindo nun piso e de repente os veciños ou un veciño pues empeza a facerlle a vida imposible, empezan a suceder cousas, non? E eu sempre tive esa reflexión de vivimos un tempo en que o terror e o medo non pode quedar ancorado pois na época en que todos criamos na Santa Compaña e, polo tanto, é necesario leválo tamén a escenarios e a lugares e a personaxes moito máis actuais, non? Para, digamos, que sexa tamén máis verosímil para os lectores de hoxe, porque iso é fundamental, non? Non é, digamos, a época da irracionalidade, non? Cando as crenzas nos facían asumir todo sin, digamos, análise científica. Hoxe eso non sucede, aínda que dá medo pensar que poida volver a suceder, non? Que parece que podería volver a suceder. Pero, digamos que eu sempre tiven esa preocupación de decir hai que situar o medo e o terror, digamos, nun marco máis crible para a sociedade na que habitamos, non? E por eso cito esa película, porque é o tipo de terror que a mí me gustaría facer, que a mí me gustaría ver, non? Sí, é moi interesante o que dis tamén por isto dos ámbitos rurais e urbanos, non? Que parece que marcan tamén un tipo de maneira de entender as formas do medo, non? Tamén o que falabas ti das lendas urbanas, da túa contorna, supoño, non? Sí, por suposto. Pero aínda así é todo, fíxate, é dicir, que hai unha diferencia, non, bastante importante entre o rural e o urbano. Eu tamén creo que o rural tamén evolucionou, non?
digamos que tamén esa evolución afecta o rural, non? Aínda que estea, digamos, máis ligado á tradición e, desde logo, a tradición oral, non? Pero sí, dicir, e a mí me contaban contos cando era neno, non? A carón da ladeira, non? Pero, bueno, os 5 primeiros anos da miña vida, que foi cando viví na aldea do meu pai, logo xa pasei a vivir en Vigo, non? E agora, poderías contarnos algo real, ti que sabes destas cousas, e estivemos falando sobre iso, pero algo real terrorífico? Bueno, a ver, terrorífico, non sei como chamarlo, porque claro, para min o peor, digamos, o peor foi cando me vin en situacións de perigo, non? Pero, digamos que é menos literario e é menos, aínda que estive un conto unha vez cunha historia, non? Digamos que non ten esa envolvente de terror, é moito máis político, por lo tanto moito máis prosaico, non? Que foi unha viaxe que eu fixen por Alxeria e unha patrulla de soldados borrachos nos sacaron do coche e nos puxeron a metralleta na gorxa e nos puxeron contra o vehículo, non? E levaron de dentro do coche todo o que quixeron. O que daba medo é as armas, pero tamén que estivesen borrachos, non? Porque nunca sabes como acaba eso. Pero eu iría máis a quero dicir que eso é cando o que realmente che produce terror, non? Aínda que non é un terror moi visible, un terror moi recoñecible, non? Pero eu iría máis retrocedendo á miña infancia, non? Un momento que lembro así con moita claridade do medo era cando eu vivía na aldea do meu pai, había que ir buscar auga á mina, non? E era unha fonte que saía dunha mina. E na mina había unha porta e abríase un túnel que non sabía, eu nunca percorrí, non sabía onde acababa, non? Porque eu metíme por ela, pero nunca me atrevín a chegar ao final, non? Claro, baixar de noite por aqueles camiños coas sombras das árbores, facendo formas, e o vento movéndoas, e un silencio sepulcral, e chegabas ali e escoitabas o ruido da auga, naquele xogo de sombras e luz da lúa, pois daba moito medo, non? Eso sí que o recordo con medo, non? Ata aquí chegou este episodio de 13 avisos. Moitas grazas por acompañarnos. Que pasedes unhas boas noites e un consello: non fuxades do medo, espantádeo.